Estamos no Centro de Promoción Rural EFA Fonteboa, de Coristanco. Pareceunos interesante profundizar nos temas da política agraria común, que é un tema moi importante para a sociedade en xeral e para os territorios rurais en particular. Non hai coñecemento, hai un coñecemento a veces tergiversado sobre a importancia que ten a política agraria común e todas as estrategias que se derivan dela. É unha maneira pedagóxica original de ensinarlles como funcionan certos aspectos da políticas agrarias. A PAC, como di moita xente, é unha axuda para os gandeiros, sobre todo en alimentación para moitas persoas. É o que xestiona literalmente a alimentación de toda Europa. Calquera de nós dúas temos explotación na casa, entonces tiñamos o que é a idea global que che dan na casa e axudas, principalmente económicas, claro, sí. Que daba a Unión Europea para axudar os gandeiros con respecto ao terreno que tiña. Eu sabía algo da PAC, xa que meus pais comentaban algo en comidas, cenas. Fume enterando a medida deso, pero non moito, xa era algo superficial. Penso que tuveron un resultado moi positivo, ademais, sobre todo, porque se ven por aquí polos recreos e incluso en algún cambio de hora ou iso que se ven falando do xogo e que se ven, porque eu tiña isto e tiña o outro, agora sei como funciona isto, sei como funciona o outro, entonces eu penso que sí que aspectos positivos que ten moitos. Aprendín sobre todo como xestionar os cartos para ir aumentando en recursos, etc. Tamén como pode ser a vida dunha persoa que pode cambiar de mes en mes. Eu creo que este xogo nos sirveu para darnos cuenta de que outras cousas abre a PAC, non só unha axuda económica, é unha simple rotación de cultivos, outras cousas que ao mellor desde a casa non viamos, e agora daste cuenta delas. As temáticas que aborda a PAC ven sendo as axudas aos gandeiros. Sí, a ver, principalmente económicas, pero despois ten outros aspectos tamén medioambientais, e garante a alimentación. É un tema moi transversal todas as políticas da Unión Europea, en concreto a política agraria común, o sea que está en todo.